Ojo reto, Nesta presentación gostaríame indicar en especial cales son as principais razóns polas que nos decidimos a invitálo. Comecemos sinalando que a memoria xoga un papel esencial na arquitectura. Construese en espacios que posúen memoria, pegadas do pasado, e construese tamén e constrúese tamén empregando a memoria, a experiencia, os coñecementos. O arquitecto, polo tanto, ten moito que dicir sobre o tema que nos ocupa ao longo de toda esta semana. A este respecto, consideramos que a persoa máis idónea para reflexionar sobre isto era Manuel Gallego. Así o pensamos porque en él, en a súa obra, resalta en primeiro lugar o compromiso social que se efectúa na arquitectura. El mesmo define ao arquitecto como aquel que aporta unha mellora, como aquel que pode ofrecer melloras na vida humana. En segundo lugar, hai que subliñar a súa coherencia entre pensamento e prase profesional. Neste sentido, interesa de Manuel o seu respeto pola memoria do territorio, do espazo. Detrás dos proxectos e das realizacións arquitectónicas hai un pensamento, uns principios éticos, antropolóxicos. E, en terceiro lugar, e conectando con isto, chama a atención o seu rigor na análise dos condicionantes, das problemáticas e, consecuentemente, o rigor e honestidade tamén nas propostas, nas solucións, na materialización do seu traballo. Todo mencionado ven avalado por unha trasectoria profesional chea de premios, publicacións, conferencias e recoñecemento tanto aquí como máis aló das nosas fronteiras. Ten publicacións en revistas nacionais e estranxeiras, así como monografías e libros sobre a súa obra. Ten impartido conferencias e clases en diversas universidades e museos españois de Europa e Iberoamérica. Foi galardoado, entre moitos outros, co Premio Nacional de Arquitectura polo Museo de Belas Artes da Coruña, co Premio Nacional da Cultura Galega, co Pedrón de Ouro e a Medalla Castelao e tamén coa Medalla de Ouro dos Colesios de Arquitectos de España. Mas pasemos a escoitar a Manuel, que é o que realmente nos interesa nesta sesión de tarde. Pero non sen antes darlle as grazas por acceder a nosa invitación. Te vas a ter que quedar aquí. Si. Sí. Boas tardes. Bueno, tardamos, teño que decirlo porque atascouse aquí unha imaxen que non é unha que son seis, que non son, que son planos, algo debía estar mal feito, que, que trouxen eu, ainda que estaba aprobado, e, e de todos os xeitos, sin imaxenes e todo, vou falar. A, mi, a maior parte delas están, pero vamos, hai algunha negra, que cando deixades unha negra é un espírito maligno que anda por aí xugando, non? Bueno, mm, o tema é complicado, non? Porque falar da memoria da arquitectura é... Eh, eh, por lo menos a min que antes empecé a pensar nelo e escribir mm, é moi difícil de precisar non? é unha cousa relativamente fácil de entender que están relacionadas pero non é tan fácil de explicar e de racionalizar o tema non? Entón, eu fixen unha, unha pequena introdución que teño escrita, pero vou falar dela en lugar de, de ler escrita. E despois unha referencia, despois esa reflexión a casos prácticos, é dicir, a, a tres arquitecturas, tres obras de arquitectura que de algún xeito al, al visco relacións ca memoria, ou polo menos tiveron desde o principio certos pensamentos relacionados con as cousas que existían. ¿no? Entón, o primeiro que, que, que temos que facer é, antes de falar de memoria e arquitectura, parece que entendemos que memoria e arquitectura é facer arquitecturas que recorden a outra, que recorden unha arquitectura xa feita. ¿no? E iso, precisamente, é un tema que eu quero decir que iso non é memoria. Utilizar o recordo exactamente como está, non é nada máis que copia. Non? O recordo sempre está modificado polo presente, pola posición que ten un. E, ademais, esa posición depende da actitud que toma un ante os feitos. Por tanto, a memoria está se facendo, está se cambiando, e a memoria é moi extraordinariamente complexa. Hai moitos camiños por onde penetra a memoria, por onde penetra o recordo no momento de pensar e no momento de vivir, non? Entón, eu, o primeiro que falaría é explicarles aos que non son arquitectos, pedir disculpas, porque vou ser un pouco esquemático, non, que a arquitectura está estrictamente vencellada a vida. Naturalmente, isto é o que penso eu. Hai que decirlo tamén, que non quero sentar ninguna cátedra de nada. A arquitectura está vencellada a vida porque a arquitectura e construcción de espacios para resolver necesidades. Non? Para resolver necesidades que vai tendo a xente en un momento determinado, e construí o espacio, cambio o espacio. Ese cambiar o espacio é a arquitectura, como entendo eu. E o cambiar o espacio é modificar a materia que rodea un pois para escapar da chuvia, para quitar escapar do vento, para ter calor, para utilizar un pau para traballar con ele e facer un, un elemento, un utensilio, para modificar o territorio É dicir, que vai desde esta modificación, vai desde o utensilio e a ferramenta pequena hasta o edificio onde se mete o home, hasta o territorio, hasta o territorio que pode ser modificado. Non? Todo elo é un proceso constante, porque a arquitectura é un feito inacabado. Non? Estamos facendo arquitectura sobre construcións, construímos sobre arquitectura e arquitectura sucesivamente. Vou poñer unhas imágenes. A primeira esta negra, era moi bonita, isto poden creerme, porque era a que se refería, para explicar a ustedes, se traer a memoria do que era, do que era pues esa necesidade do home para vivir, non? e era unha un, un, un aldeña do Caurel moi bonita, cunha luz moi bonita, en que a imaxen expresaba moito máis que a propia descripción. Bueno. A seguinte non ten nada que ver con Caurel, como ven ustedes, sino que Nova York, Manhattan, e con elo que quero dicir que baixo ese denominación de arquitectura caben as modificacións de un proceso que está moi relacionado ca situación económica, social e cultural de cada momento histórico en cada país. Isto, de algún xeito é o mesmo que o caurel, por lo menos reflexa esa conquista do home por encontrar, por dominar o medio por controlarlo, por facelo máis acorde ca vida de un. O isto que xa é como extremo oposto que é China, de Shanghái, non? Shanghái con de noite é unha cidade, día e outra. É un espectáculo cambiante, isto é reflexo claro de unha situación económica, dunha situación política, dunha situación dun país e dunha cultura, non? Todo é lo vemos como arquitectura non só é resolver funcionalmente as cousas, senón que a arquitectura empeza a resolver unha necesidade non solamente para hacer un corral para meter o gando, senón que ou para meter o home, senón que pode estar enchido de certa emoción. ¿no? Pode ser un local social, como, como este caso, ¿no? é un lugar social, ou pode ser un lugar estrictamente privado, como é a vivenda dun, pode ser un lugar casi máis relacionado ca vida íntima dun, un lugar máis existencial. ¿no? En certo modo, a arquitectura construí espacio para crear lugares, Eu acordome de, de, unha, de un texto de Berger que fala, John Berger di que o lugar é un espacio de acontecimentos personales. Non? Espacio de acontecimentos parece que reflexa iso que queda pegado á vida dun, non? que logo recordará que aparece ligado e pegado á memoria, non? que fai que recordemos os sitios polo que pasou neles. Non? Por, por eso, cando se destruí un sitio que interesa, arrastre de destruccións moito máis importantes que son as destruccións personales. Pero, vamos, hai lugares privados, como decía, e hai lugares colectivos que hai arquitectura, como este caso, non? ou lugares simbólicos, como pode ser funcional e simbólico, como pode ser unha, un cemiterio e unha, e unha parroquia, non? que representan moito máis que a propia realidad ordenada material, senón que son representacións de un paisaxe casi espiritual. Non? Algunhas veces a arquitectura, por, por a expresión do que ten, empeza a, a, a ser algo máis que a ser algo máis que, que un puro espacio físico. ¿no? Empeza a sentirse certa, certa sensación, certo a crear certo ambiente. Isto ¿no? é unha ferrería, un espacio de unha ferrería, pero que a luz, e iso para unha mirada de hoxe, xa lle dá outra dimensión, unha dimensión estética, non? unha dimensión plástica, unha dimensión casi expresionista, podíamos dicir. Non? Pero a arquitectura pode ser tamén unha conquista, cando se acaba a funcionalidade, e ser unha conquista do propio, do propio materia. Non? A arquitectura enxese de emoción. E entón, o, ar, o, ar, o que a fai é responsable, e o ca fai é responsable e é o que se si é capaz de transmitir a emoción, podese decir que é un artista, non? Un home que transmite a emoción, que comunica, que dá significado a arquitectura diferente, non? Arquitectura construcción é construcción e dar significados novos, non? Enchelo de significados. En ese caso, xa non solamente resolve unha función, senón que está representando o mundo tal como ve el este a a biblioteca de Saint-Gervais, parece, de la Brust de París, non? pero xa se ve que non que hai algo máis que, unha, que entra luz, que unha funcionalidade está representando os códigos dunha época cultural e o espírito dun home que era capaz de, de sentilos, de pulsalos e, e expresalos despois. Non? Esta non é, esta era negra xa de nacemento. Era para facer unha pausa, non? Entón, a arquitectura tal como víamos antes, a arquitectura non é copiar, non é reproducir un objeto, non é facer un edificio, senón que leva multitud de relacións con ele, porque a arquitectura non se pode explicar, non se pode describir. Eu, se describo a ferraría que puxen antes ou a de la Brust, teño que falar dunha cousa moi, moi esquemática, non? Porque a arquitectura, máis que unha explicación descritiva, é unha vivencia é unha experimentación. O espacio da arquitectura experimenta-se, pasease por el, síntese, move-se de un lado para outro, síntese a luz, síntese os colores, síntese a materia, o sonido, vai adquirindo diferentes formas. A arquitectura é perceptible con todos os sentidos do corpo, é acariciable, é sentible contacto, é sentible color, é sentible en todos os xeitos, non? Entón, a falar de memoria en arquitectura, eh, todos os elementos que podan intervir en esta formación de arquitectura están na memoria. A, a, a arquitectura move-se a través dunha idea, unha idea que organiza o espacio, porque, ao final, cando construímos, ordenamos o espacio. Pois esa idea pode ser un recordo dun de espacio determinado, non? Pode ser un recordo dunha luz pode ser unha estructura portante que nos quedara clavada na, na, na cabeza. Non? Pode, ser, pode ser un ritmo determinado, unha escala. Calquera desas componentes pode ser un atractivo de memorias. A memoria complexa, porque é moi complexo decir, cando se ten unha vivencia, se experimenta unha sensación, decir, e que recordabas ti naquel ben miles de cousas a vez. Miles de cousas que son as memorias que están dentro de un. As miles de memorias que están dentro de un. Pero ao mesmo tempo que a arquitectura é isto, o territorio o construímos modificando, facendo as arquitecturas, construindo. Nos, en este puebliño tamén da montaña lucense, vemos un camiño, vemos como traballa a xente, vemos como vive, vemos as construccións, pegada, sobrepegada, a través dos anos, foi-se creando continuamente. E isto sempre intentando é un proceso adaptativo, a través dun proceso adaptativo, de adaptación e de control do medio polo home, non? o home vai construindo o seu paisaxe e vai non facendo de forma coral múltiple. Faise facendo entre todos. É, é, é colectiva a construcción do paisaxe. É colectiva. Os, estas fotos xa se ve que son antigas, non? Xa se lle ve moi antigas, porque hai, os campos están de... están cultivados, non? Oxe xa non están tan cultivados, non? Pero son... Iso que queda a final dese de paisaxe modificado, construído a cabo da historia, cheo de memorias, memorias, memorias algunhas olvidadas, outras presentes, non? As presentes moitas veces son referencias. As referencias son centros de enerxía que suxiren, se si se miran ben, con a actitude con que se miren, poden descubrir potencialidades para desenrolar outro, outro movimento, outro proceso, outro cambio, non? pero a memoria representa, en este caso, un orden agrario. Podía ser como o caso de Xangai, o memorio que representa casi o orden global do consumo, o orden global do espectáculo de cidades. Isto representa un orden agrario. Non? Cada momento é un instante dun proceso que vai representando órdenes. Cada momento ten as súas memorias. Está cheo de memorias. Non? Unha referencia. Cando o home fai unha referencia para sentirse máis libre. Todo está cheo de referencia. As referencias cambian de significado. Isto é unha referencia porque é de Camiño de Santiago, pero podía ser outra referencia que cambia e que hoxe ten outro significado. Eso cambio, ese significado cambiante é o que enriquece e o que vai trasladando as memorias e facendo que a memoria cada vez que a temos reorganiza a propia que temos. O sea, cada memoria que se suma cambia anterior e ahora organiza. A memoria pode, cambiar, pode ser referencia do coñecemento, referencia da memoria, referencia do futuro, referencias son señales que marcan o espacio, ¿no? que marcan o espacio, o intelecto, o pensamento. Algúnas veces a paisaxe parece que quere dicir algo máis. Non? Autores, pero vamos, Palasma di, cando eu me instalo un espacio, o espacio instalas sen mí, non? o finlandés. Pero un, un, un home, eu penso que me enseñado tamén a Pontevedra, Rolf Carballo, non? que foi o que escribiu mellor sobre os temas de paisaxe o meu xuicio, dice que o sentido do paisaxe para o meu galego é unha trasrealidade, é unha realidade espiritual. Non? Pero o tema é que a paisaxe, según vamos facendo, facendo construindo o hábitat, vamos construindo o escenario da vida, un escenario para vivir. E según vamos vivendo en el, ese escenario vai deixando pegadas tamén no noso espírito, no noso sistema, no noso sistema nervioso no noso sistema de coñecemento, como diría o profesor Rófilo. Entón, o que vamos conseguindo é que ao cabo dos anos temos unha memoria inconsciente, unha memoria colectiva inconsciente dentro de nós. A memoria inconsciente colectiva que fai que para cada un o paisaxe é diferente e que certas culturas teñen unha idade de paisaxe diferente. Non todas os paisaxes entenden o mismo. Nese texto de Raff que me estou acordando ora, fala moi ben de unha comparación entre, entre o paisaxe de Rosalía e o paisaxe de Leín Non? É un texto precioso. Bueno, pero o que nos di claramente é que a paisaxe é tamén unha creación cultural, feita pola cultura, pero tamén unha creación intelectual. A paisaxe é unha creación cultural. Nos vemos a paisaxe que temos dentro, alevamos a paisaxe dentro isto é un dos temas que parece fundamental. Parece fundamental porque, de entrada, xa estamos vendo que hai unha memoria colectiva, unha memoria inconsciente que nos rodea, que nos rodea e que vai aflorar nos momentos máis inesperados da nosa vida. Non? Estos paisaxes eh, levan dentro moito máis que a, que a propia descripción das formas. Vamos, os dos paisaxes están cheos de, de sensacións, non? De, de, olor, de, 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 de aire, de, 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 color, de, de recordos, de, son paisaxes que levamos dentro todos. ¿no? Bueno, falar de de, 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 de... de, eu quixen decir que a arquitectura é algo máis que construir, ¿no? Que construir casas. Quixen explicarlo. E quixen explicar tamén, así resumindo moito, que hai un, unha memoria inconsciente que nos rodea porque está dentro de nós e porque nos fixe, fixose con nós ao mesmo tempo que fixo o noso ambiente. Non? Pero para entrar e a calibrar de que, en que xeito podemos rastrexar o, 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 o recordo dentro da construcción nosa, temos que facer un certo esforzo de introspección, non? de introspección para chegar a, a, a memoria personal. Non? a memoria persoal, a memoria persoal e a través da memoria persoal nos sabemos que construímos e facemos as cousas co que sabemos. Con que sabemos e co que a nosa experiencia nos ensinou, non? así construímos todo o que facemos. Pero tamén construímos, ao mesmo tempo que construímos, e vamos construímos ca memoria, ao mesmo tempo, cada vez que vamos facendo unha cousa, construímos a memoria, reorganizamos a memoria. A memoria volve a, a, a reordenar e a apontar de outra forma. Tamén sabemos que, que, que cada vez que construímos, procuramos olvidarnos do que sabemos. Porque nos queremos, cando facemos algo, facelo novo, facelo novo porque pensamos que hai lados da realidade que están ocultos, que hai que enseñar. ¿no? Facelo novo porque nos parece que só o novo vive, que só o novo perdura. ¿no? Bueno, pois pues ese novo fai que cando nos recortemos de algo o apartemos de memoria. Hai unha memoria olvidada, unha memoria voluntariamente olvidada. ¿no? Esa memoria voluntariamente olvidada tamén vive con nos. E o mismo que a memoria colectiva aparece nos momentos a través de intuicións, a través de actos, aparece esa memoria que volve e resucita e volve a aparecer a, a, a axudarnos a nos, a, a crearnos. Por lo tanto, hai unha memoria voluntariamente olvidada e hai unha memoria colectiva que non sentimos a través deses memorias, envoltos nessas memorias camiñamos. Non? Cada referencia que vemos é unha potencialidade de pensamento, de, da creación, non? É unha potencialidade, como decía antes, se si, si temos a actitud adecuada, non? Se si somos capaces de enfrentarnos. Porque a memoria non é solamente o recordo, a memoria varía porque se está fertilizando constantemente co presente. O presente enriquece a memoria. E o enche de sentido, non? Así como a memoria enche de sentido o futuro tamén, non? Gracias á memoria sabemos quenes somos e somos capaces de percibir o cambio e sabemos o que cambia e o que perdura e se si sabemos o que perdura sabemos o que é a identidade non? bueno vou falar agora de, de tres obras de arquitectura con certa premura a primeira obra é un, un museo de arte sacro na cidade bella da Coruña non? o primeiro que fixen é recurrir a memoria, non? Ver o plano antigo e o plano novo, non? E ver que, que, que pasaría aí, non? Que cambiou tanto, non? Que é o que permanece, que é o que cambia, non? E ver a cidade bella. Bueno, aquí non... Sin ratón non... É igual. Non te movas, non te movas, non te movas. Dá o movas, Bueno, a cidade bella que está aí colgada unha esquininha de baixo pois a cidade bella en certo xeito era averiguar que, que, ver como cambiou, ver o proceso en que está sometido, simplemente entender o proceso de cambio en que está sometido ao final as cousas son o que queren ser, pero o que, o que, o que puderon ser ao cabo dos anos o que puderon ser ao longo da súa vida non? o que puderon ser o sea, entender a cidade bella e entender como chegou a ser a cidade que é bueno, o un esquemiña solo para recordar algunhas cousas sin sin estenderme, ¿no? Ese é un plano conjetural de de Estrada Gallardo que nos conta non non te movas. Bueno, Bueno, xa se paseou, agora o parto. Non, que... Xa está. Bueno, isto era para plantexar o seguinte, non? Que que a, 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 a iglesia a colegiata é o negro a colegiata é o negro que hai aí onde está, está o puntero ¿no? entón, simplemente para ver que a min encarga se me, se me encarga un, un acondicionamento da colegiata da, que é un edificio do século XIII do século XIII da colegiata de Santa María da Coruña ¿no? porque tiña goteras e tiña máis cousas de calamidades, non? Entón, eu digo, bueno, sería boa ou mellor facer un informe antes e saber se o que vamos a consolidar está ben construído ou se convén estudiarla completamente. Entón, me encargan eso e eu fago un estudio do tema e, a través dese estudio, o que pretendo é conocer a historia, conhecer a historia da colegiata ao longo do, do tempo, non? E ver que a colegiata é un monumento, foi un monumento, organizou a cidade bella da Coruña, pero cos anos o que é o monumento é a cidade bella. Cambiou a escala. Oxe é a cidade bella todo é monumento. E a, e a colegiata cambiou de significado. O que era casi de culto, oxe é de culto, pero tamén é de exhibición é moitas cousas. E empezar a discurrir sobre ese camiño de que, de que recordo eu, que memoria me trae, en que é indispensable nesa memoria e que vai, como cambiou esa memoria, non? Entón, era estudiar, o, collendo os planos de, de, de estudio, en que se veía que a, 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 colegiata, a tiña unha cousa singular, que, que tiña un, unha situación que era o único monumento da cidade bella exento, que, está, que se pode rodear. E, polo tanto, se ve que en eso, esas reiñiñas negras se ven desde moitos puntos, é unha referencia, cando un anda polo barrio, descubre a colegiata ali entre, entre aquela rúa, en outra, na outra, na plaza, o xa sea, que sigue sendo unha referencia. Primer tema, fortalecer o significado da cidade de bella como monumento, sería axudar a fortalecer o sentido da colegiata. Punto 2, fortalecer o sentido da colegiata, é limpala de toda a engadido que se lle formou, é limpala e deixar a forma limpa para que se vexa. Estas eran algúns pensamentos que fomos vendo, non? Bueno, en frente da colexata hai un cachiño negro aí onde está pousado roto que é un solar de 4 metros por 8 metros que estaba valeiro, non? Entón, cando estudiei a colegiata, vin que había que arranxar as cousas, que había que fortalecer o perímetro, que había que aparcar os coches, retirar os coches que estaban aparcados, que había que ordenar o espacio, todo iso estaba visto, pero cortando o tempo, cheguei un momento que, a, a estudiar, a, a ver as goteras que caían, vin que había unhas xollas moi importantes, que eran trasumantes, o sea, que cando chovía moito ou cando pechaban aquelo, as levaban a unhas moxiñas que había en frente, porque non podía estar ali. E corrían peligro e andaban cambiando dun lado para outro as xollas. E parecía que non era, non era doado eso, non? Parecía que era máis, máis serio e mellor, por lo menos mellor, se non era un problema de seriedad e de eficacia, non? Que esas xollas tuvieran, poder, se poderan guardar ben, non? Entón, eu pensei facer un sitio para guardar as xollas e propuxe facer un lugar seguro para guardar as xollas, un cofre de seguridade. E con esta idea é que a que nace o museo, non? A colexiata sufrira moitos cambios. A colexiata fora, desde o principio, rastrexando a historia dela, non? Fora unha pequena iglesia en unha colina, unha capela en unha colina, despois foi unha iglesia parroquial, foi iglesia fundacional no século XII, no século XIII, 1200 e pico, foi colexato no século XIV, foi cátedra de gramática, casi universidade, pouco despois, despois entrou en ruína, o espacio público tamén sufriu modificacións, o espacio que era unha colina, despois foi un cementerio, atrascou o cementerio cando foi a peste de a gripe a principio do século, no século XIX, non? despois de, despois de, de so, clausurou o so cemeterio ora, ora, non se sabe o que é non? ora é parte dun conxunto monumental bueno, a intención era recordar estas cousas ir fortalecendo algunha delas e dándolle sentido á operación non? e se trataba de propoñer unha construcción pequeniña nese solar que tiña 4 metros de ancho por oito de fondo e facer un cofre de seguridade. E na memoria, su consciente seguramente, como decía eu antes, polo menos ahora a tiro pasado, pensando nelo, non? Eu recordaba que toda a imaxen que se tende dos cascos bellos de Galicia, de moitos deles, non? Que son construccións moi sólidas de baixo que se van alixerando con galerías en riba ou que son recercados de pedra con, con, color blanco. Esta, esta esa imaxen está esa imaxen está dentro e foi a que quedou gravada ¿no? bueno, este é o único plano seguramente que temos este é o museo esta colexata eu cambiaba o pavimento recortaba toda esta parte exterior para que se vira ben que facía un pequeno, propiamente non é un museo, porque é unha colección, que é un, un espacio moi pequeno, onde non ten cabida nada máis que enseñar o que se quere enseñar, pero ten un, unha ritualización do espacio que quería manter. Non? Vou non explicar aquí en pequeninho, porque os outros planos me parece que desapareceron. Isto é simplemente un espacio de entrada, como de preámbulo, para non entrar un tesouro, abrir a porta e ver o tesouro, que parece que de mal gusto, non? Un, por lo menos é de peligroso, no? é incitador, no? pero, pero entrábase con un, unha certa ritualidade no? en este espacio, e despois o que en principio era pedra da plaza, seguía sendo pedra, pero en xa, en xa, chegaba un momento que era madeira, e a dificultad de meter unha escaleira para aproveitar, en 4x8 son 32 metros, non cabe nada, no? a Na dificultad de meter unha escaleira en este espacio parece que le vou unha idea de facer todo el escaleira en os rellanos eh, poñer a exposición, non? Era unha escaleira donde en cada rellano se iba exponendo. Ora se verán nas imaxenes. Entón, eh, había como, unha, como unha, unha entrada un pouco agachada, un pouco escondida da, da mirada directa, non? E a través de iso entrábase no misterio, de, no, no, no preámbulo, era o preámbulo de entrar a ver as xoias, xa se encontraba un en caixollas, e, e a ese espacio había que conseguir que fora moi grande o que era pequeno, o sea, que era transformar o espacio así. Ah, non, pois pues, está aquí. Xa vedes, é unha escaleira todo o museo, en que empeza en pedra, sigue en madeira, despois a lixeirase en, en ferro, e termina con unha luz cenital, e, e claro, un cofre non debe ter ventanas para que entren en os posibles cacos, non? Sinón, que ten unhas ventaniñas como rendixas donde non cabe ninguén e un cofre de hormigón hormigón armado e non ten máis. E por dentro está forrado todo el como de terciopelo como un cofre de guardar as xollas, non? E ali estaban as xollas, non? E por fora xa se ve o que, o que decía antes o orden recorda o orden de, de, de das casas que hai ao redor pero sendo diferente porque un, unha forma xa pechada, non? en certo xeito, era buscar unhas reglas de convivencia para non escandalizar, non? Entón, facer unha construcción que non gritara demasiado, que tuvera a mesma altura, que o coro fora o do sitio, que as reglas, as reglas de, de, de composición foran parecidas, que estuvera sonando acorde co que había, non? A entrada, se entra e se volve e despois entra por un se comprime un outra vez para entrar e despois xa está na planta de enriba e as plantas de enriba son moi lixeriñas eu decía de broma algunha vez que se sube un pouco máis a escaleira queda no aire é puro aire porque esa intención como de disolver a materia non? de empezar en pedra e ir perdendo a materia hasta hacerse lixeiriña, non? que ao principio tiña un sentido, porque arriba é onde hai máis luz, luz norte, luz difusa, e hai uns códigos, códices que estaban moi ben, que logo non se levaron ali, pero que iban a ir ali. Bueno, isto, despois do outro imprevisto, este é a que, o que se ve ao salir de compresión aquela, non? Xa se ve como, como as paredes ao fondo do terciopelo, non? as ventanas estas na esquina teñen tamén unha razón de ser que o espacio interior ao ter as aristas abertas perde dimensión, é moitísimo máis grande e vese a catedral, a referencia da catedral vese enfilada nas, nas, nas ranuras que era relación de ligar un co outro non? estuvo aberto sin tapia e sin valla e a xente non se daba conta o sea que eso pareceme que fala de, de que está integrada no conxunto, non? O que falaba antes, non? Os recercados de grises, o blanco, os recercados grises, o blanco, esta orden de lixear sentido e interpretado de outro xeito. Bueno, había unha global que tamén desapareceu, pero non ten importancia. O seguinte traballo é un traballo que non ten nada que ver porque toda obra cando se fai, toda arquitectura, irremediablemente está presente. Irremediablemente está presente moitas veces con, con certo pesar, non? Porque es cacharra o sitio onde está, porque a presencia cambia o espacio, o reactiva. Pero neste caso concreto é que eu quería que non estuvera presente, porque o sitio é a, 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 na carnota, non? Ao lado do pinto, non? ver o Monte Pindo, e pensar que iba a haber ali algo montado en un, en un, en un muelle, pois pues, era unha cousa que cabraba bastante, vamos. Entón, todo, todo a obra é intentando pasar desapercibido no sentido mellor do tema, non? Interpre, reinterpretando o papel que lle toca. Non? O tema é facer unha lonxa, unha lonxa moi pequena, pequenísima, en Lira, en Porto Cubelo, Unha un, cofradía de pescadores moi dinámica, moi interesante, non? É un paisaxe maravilloso, non? E o contido, xa se sabe o que é un contido dunha, dunha lonxa. Son unhas salas de subasta e unhas cámaras frigoríficas, non? É unha fábrica de limpeza, unha, unha pequena máquina de limpeza para embotellar ou para guardar, para limpar as, as caixas de peixe, non? por un lado entre o peixe, ten que estar situado en un sitio, é un mercado. Simplemente un mercado é un posto fixo dentro dun espacio público. Aquí hai un criterio que é decir nun muelle non se debía construir nada porque un muelle é unha arquitectura moi fermosa, non? Unha arquitectura fermosa casi en todos os sentidos, non? Explica o que é, é unha orden maravillosa e unha estrutura maravillosa debe de entrar, de ser algo, ten que ser unha infraestructura pública, non? unha infraestructura pública que é como marcar un sitio, dicir, neste muelle hai un sitio onde se cambia, se cambia o peixe e se vende, é marcar un sitio para non perderse, é cubrilo porque chove, está mal tempo, e, e despois ven, ven, as, as condicións higiénicas, e ven a normativa, e xa ven con outro xeito, pero en realidad é eso. Pero é un sitio que pode alterar o espacio. Entón, a idea é decir vamos a dar a volta e que en lugar de ser un sitio que estropee o paisaxe que sea unha referencia dentro do paisaxe que se desee si, o mesía aquello que hai ali que, que, non, que non moleste que sea unha referencia e ao mesmo tempo que sea un punto desde cal se disfrute do paisaxe que sea un mirador todo sea un mirador para ser visto tamén non? desde longe Eso que está aí isto que ten en Y E isto aí está lonxe, se é un, un, un cachiño blanco que hai aí que eu distingo, pero ademais non lo distingue. Pero ahora xa se ve. Está aí. a mí parecíame que en aquel horizontal solamente cabía como unha machiña horizontal como se si fora o vuelo rasante dunha gaviota nada máis este é o esquema que fixen eu para explicarlo non? un teito que, co, que fai de cobixo de, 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 refuxo para agradecerse, para guardarse as inclemencias do tempo é un paseo para ver, para mirar Despois que dios, selle unha aula de interpretación cultural, pegadiño, pero é iso. Porque hai xente que ven, os turistas que veñen queren ver como funciona a lonxa, pero ven desde fora, subidos por aí. E ao mesmo tempo ven a paisaxe. Entón pasean, ven a lonxa, ven a paisaxe, se volven, dan a volta, ven todo, ven por riba do dique, ven esta línea de mirada é por riba do dique, ven todo, e despois volven e escoitan o ruido da, da, da baixada do peixe, que é o casi o máis bonito de cando chegan os barcos, non? as gaibotas, o peixe, o ruido, os barcos, a actividade toda, a ben, mirando para dentro, a, a lonxa e mirando para fora, como descarga. Bueno, a estrutura é unha estrutura que, que, explica por si sí mesma, é como unha grúa, non? É como son de 17 metros de vuelo, de luz. Entón, para que non como ten que estar cimentado para que non cabecee, para que teña un momento mínimo, pois está centrada a carga. E aquí atrás subiu para contrapesar. Contrapesa, entón, está lixeirado o resto para quitarle peso. É un, un mecanismo moi simple. Unhos despachiños, unhos aseos, unhos almacés, cámaras, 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 calderas, caldeiras e non sei que un paseo por riba que a volta e despois no, no, no planta seguinte se ve bueno, aí está longe diante do de, diante do, do pindo que é terrorífico non? se ve o horizonte por riba do, por, por, la ventana esta que recorre ves horizonte todo non? que pode ter isto que ver ca memoria si sí, conservar o paisaxe que cando se vexe o pindo se diga o me ali antes era fermosísimo pero ora e se fixeron ali un disparate que bueno, pois pues, un pouco era isto ¿no? por iso digo que desas de obras que un quera agacharse ou ¿no? darlle volta en certo sentido o tema ¿no? por iso digo que non é unha memoria concreta é unha frente Debe ser a memoria que está guardada no interior que falaba antes, non? entre a esquecida e a, e a colectiva que, que envolve un, non? que non son controlador dela. Bueno, ahora para acabar con todo esto o sea, que é un pouco máis largo, pero encargaron de facer a residencia para a presidencia de la Xunta en Santiago de Compostela, como dí aí, no É un, é un, un, traballo difícil. Difícil polo enunciado, porque un pensa que a residencia presidencial, a residencia do presidente de Galicia, o de calcar presidente, pois, en certo xeito, Podía ser calquer sitio, non? Podía ser calquer residencia digna, quero dicir. Podía ser o, o, o número 34 da rúa non sei que. O... Pero hai un, había un problema de seguridade, non? Entón, eso e as condicións tan precarias en que estaba, dixeron, ten que ser en, un, ten que ser en este sitio. Este sitio é unha colina. É facer a presidencia da colina e xa sabía que na colina, porque eu tome moito contacto con, con a policía e todo eso para informarme e documentarme que, que me entrei de moitas cousas moi interesantes, non? pois ten que ser no, no cumio, ten que ser na parte máis alta, non? Bueno, pois entón xa, resumindo, tiña que hai que facer unha presidencia, un edificio no cumio dunha colina. E a presidencia é unha casa onde vive o presidente de Galicia e, ademais, ten ao rededor un servicio e ten unhas zonas representativas onde se poden celebrar consellos, reunións, despachos e ten un, un parque ao rededor. Todo xa a cousa é un pouco máis grande, casi facer un pueblo, non? non facer unha, unha vivenda, pero un pueblo sigue sí espacio público. Entón, empezaron a aparecer diferentes problemas con que me enfrentaba eu. Primeiro, que sentido tenga isto da representación, da representatividade? Para min, é un problema. Punto un. Segundo, construir en riba dunha colina, para min tamén ten un problema. E ora contaré por qué. E o segundo e o terceiro sería esta diferencia entre o público e o privado, como se pode matizar coa arquitectura, que tamén é un problema. Por lo tanto, foi un, un, unha obra conflictiva para min. foi non foi nada conflictiva, pero quero dicir que para, para, para dentro foi conflictiva, para, para, para a cabeza. ¿no? Entón, o primeiro é por que me molesta construir unha colina? Eu penso que Santiago é unha cidade maravillosa, maravillosa. E penso que algo é producido pola historia e polo azar tamén. Non? E penso que unha das cousas máis importantes que ten Santiago é a convivencia de significados diferentes que parecen contradictorios. Non? Santiago é cosmopolita, extraordinariamente cosmopolita, de fa moitos séculos, e, sin embargo, é tremendamente local, tremendamente inmediata, local, rural, casi é universal ao mesmo tempo non hai que ver o barroco, o galo románico e é local tamén non? é campo porque se mete as rúas se meten cosendo as hortas ten calvas no medio e ten colinas e ao mesmo tempo é completamente compacto é barroca de grandes construcións, como as ciudades conventuales, e con unha construcción ao mesmo tempo miúda. Está che de elementos contrapostos, non? é medieval o casco e, sin embargo, ten unha ordenanza neoclásica que se ve moi ben na construcción como prende unha noutra e vai facendo e vai facendo algo que ten unha lectura extraordinariamente complexa e extraordinaria. Pois ben, dentro de Santiago, que non é xa o casco histórico que é moito máis grande, eu penso que as colinas ocupan un lugar moi importante. As colinas son monumentos hoxendía aos monumentos dun, dun gran Santiago, o que lle dan certa referencia e sentido a esta diversidade e esta tensión dialéctica que ten constantemente a forma de Santiago. Tiña que construir un reba dunha, tiña que destruir unha colina. Vou intentar conservar a colina. Punto un. Punto seguinte. Teño que facer algo representativo. A representación enténdese normalmente como algo con distancia, fago disto representativo metendo espacio polo medio e que se vexa uh, unha, separando as cousas a distancia do poder, a distancia de algo a importancia esta é eh, representación, carga de representación propia bueno, eu pensaba que podía ser o revés non? que é representación porque un se sente representado porque cando un chega a un sitio e dice home, isto me sona, podía ser eh, calquer sitio isto é o que quería eu é dicir, quería construílo con pautas admitidas culturalmente ao largo dos séculos, os muros pequenos, a escala miúda, os espacios articulados de certo xeito, as carballeiras, o espacio da carballeira, o espacio do emparrado, o espacio do mirador, todo isto me parecía a min que era un elemento que manexado de forma culta, tal como ten que ser hoxendía, o sea, que a través do século que estamos, era o 2021, 21 porque foi decembro do 99 pois teria que ser interesante, polo menos atractivo como, como reflexión personal. E iso foi o que fixe. Construir con pautas culturales, con recordos, abstractos, abstracción de recordos, mirando ao interior, como di Kandinsky, mirando ao interior, que é como se construe casi todo abstracto. Non? Bueno, pues, está marcado a Almendra de Santiago medieval, non? E aí hai dous manchiñas de color rosa moi tímidas que son a colina de Montepío e, a, e a unha, unha entrada e outra vivenda. Pero xa se ve que están a mesma cota que o Obradoiro, que a plaza do Obradoiro, exactamente a mesma cota e cobal polo medio cosarela. A finca era unha finca de Montepío, de, de Instituto Geográfico. E se iba a segregar unha parte e construir nela a, a, a finca de presidencia. No? Bueno, este é un Santiago que enlaza co discurso que, que, que reforza as ideas, as imágenes queren reforzar a idea da complexidade, de a compacidade de Santiago, a diversidade e xa salviscan aí a gran masa, a pequena masa esta contradicción de, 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 de cando en vez aparece a Santa Susana aparece unha colina de fondo no medio ¿no? aquí está Montepío é isto que está Montepío pero se ve Santa Mariña, se ve Santa Susana bueno, aquí quedou Viso, aquí quedou Gallás se ve como está toda colinas que son casi tan, tan, importantes como dentro da cidade como a catedral. Son tan importantes para min. Non, non é unha butada, para min o son. Bueno, e isto é a finca, do, a, finca de, a finca do Montepío, que era a finca do Instituto, que este quedou aí onde está a punta do rato. Aí estaba está o edificio do Instituto. Entón, segregábase un cachiño do Instituto, segregabase este estremiño de aquí este cachiño de ahí e deixabase todo o demais para a finca e a finca organizabase como un equipamento a escala de Galicia o sea, a casa do presidente de Galicia non é, é, un equipa, é un edificio público, é un equipamento, pero non é o edificio de... de, de non é, non, non, está en Santiago, pero podía estar en calcar sitio de Galicia. Está por funcionalidade, non? Pero é un equipamento a escala de toda Galicia. Entón, un, un equipamento de importancia requería organizar o barrio, e así se fixo. E por organizar o barrio, o que se fixo foi dotálo dun parque público, dotálo dun parque público todo o redor, que son cerca de 27 mil metros cuadrados o que se aportou a Santiago e refacer todas as, as rúas e toda a urbanización do tema que foi un, un dos encargos ese foi un e outro foi ligado a outro, foi, foron dos proxectos ao mesmo tempo vamos. o propio Montepío fora un tapón que, que non deixara medrar por ali Santiago e como fora un tapón aquelo quedaba como unha parte das aforas de Santiago casi rural E, de repente, en lugar de tapón, ibas a abrir o tapón, meter un equipamento que levaba o nivel da zona e ampliar todo aquilo e crear un parque. Por lo tanto, cambiaba radicalmente a estructura de espacios libres e a estructura de Santiago. ¿no? Urbanizar a colina pensouse que deixala como estaba, pero meténdolle unhos pequenos surquiños para que correra a xente por eles, como se si fora auga metendo un surcos para que se desplace a xente e facendo uns pequenos miradores. E que, de tal xeito que toda a colina se tratara con o mismo criterio. Se si un día se quita a casa do presidente, pode funcionar como un espacio público. Porque está as mesmas leis de montaxe e de proxecto que está un que está outro. Conservar a colina, conservar a colina, e unhas pequenas edificios que queden tapados pola altura dun árbol. Cando medren os árboles, queden, dos, queden completamente camuflados. E facerle fendas na colina onde se van situando as cousas, non? hai unha que recorre toda a colina que é a enerxía O, o, a conexión a vivenda que é o sitio onde vai a enerxía que é o que hai que controlar máis importante no? que, o que verdadeiramente dá capacidade a que se terreuse unha vivenda con alta tenorxía ou non o sexa no? e que ten todo o control de informático todo o control o control energético e o control do espacio no? o parque, o que está en blanco é a, o que quedou isto que está en blanco é o que quedou de finca do presidente da casa del este espacio é o espacio de antesala de entrada e isto que está aí é a finca tal como se organizou non? que é o que dicía facerlle como unhas canles moi lixeiriñas completar o, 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 o a carballeira que hai deste lado desfacer un pouco o parcelario por se si algún día se xuntan que se podan enlazar con normalidade e crear un espacio descubrir aos santiagenses a vista tan maravillosa que ten que é unha, que unha fachada nova. Non? E, sobre todo, facer algo que é moi, moi interesante, que é coser, dotar aos veciños de un mellor espacio. Isto significa que os, veci, os veciños teñen que aceptar a, a, a obra que está facendo. Isto significa que é como que fai un trasplante que os órganos que están inmediatos hai que coserlos con cuidado, atender con cuidado as demandas, facer como un bordado do borde, para que non se desprenda do tecido existente, non? Isto vireu xa en algunha favela que non ten nada que ver, pero vira que se facía con esta técnica que era un resultado e aquí, naturalmente non ten nada que ver, pero si sí era introducir nun corpo cidadán un espacio novo e foi asimilado correctamente. E aparecen pequenas placiñas con unha fonte, según van aparecendo, aparecen subidas a colina que suben todas en pedra e de repente xa cando, tengan, cando xa non se esbara empeza a ser terreo e volvese a perder no, no terreo no? e sempre teñen como pequenas paradas para mirar ao redor pa... o camiño neste caso xa non ten nin pedra no? en cambio chega unha esplanadiña onde había unha fonte e hai unha, un, un sitio de pedra con os bancos mirando hacia Santiago. E dentro aparecen unhas plazas pechadas. Bueno, a, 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 o espacio que ocupa a vivenda do presidente é un espacio excepcional, no? porque desde la se ve desde, desde a catedral, o no? pico sacro, se ve todo. No? Entón, o que, o que fixemos foi facer unha prolongación dese espacio, que é a almendra de, da colina, que é alonxada como en forma de ovo, non? Pois unha parte del, de, ca mesma vista que ten a presidencia, non colonizar a vista completamente, deixala pública, non? Que foi esta vista, non? Esta vista é antesala da vivenda, pero é para todo o cidadano, non? E esta é a vivenda do presidente, non? Antes hai unhos espacios de acollida, os parkings, é unha serie de filtros que son unha plaza coberta de robles, de carballos, como unha carballeira. Outra plaza como un mirador, que se ve todo Santiago. Ven un comprimido de, de estar en esta plaza xa de, de sombra e se abre a unha plaza donde se ve donde se ve toda a vista de Santiago maravillosa desde Debaixo hai unha plaza de emparrados, unha plaza coberta de parras, non? que fai de peto tamén ao que está en riba, e fai que teña como unha, pare, como unha sábana verde por debaixo. No? E debaixo hai un oco donde hai unha fonte e de musgo e de humedade. No? Parecía que eran tres ou catro espacios que se respiten na paisaxe galega e que se podían articular de tal xeito que recordase algo pola escala, polo, polo tamaño, olvidarme da arquitectura dibuixada, olvidarme da arquitectura de moda, olvidarme por completo de todo, e cerrar os ollos e pensar en outra arquitectura posible, non? Arquitectura máis de máis emocional, máis ao recordo, non? E dentro isto é na parte norte. Na parte sur, agachada do vento e mirando a Santiago e ao soleamento a vivenda do presidente metida aquí. Cara contra a colina, pegada contra a colina que vai a crear unha serie de pequenos espacios que son os que permiten vivir sin que si covexan, porque son escaparate, non? É un tema, non? Aí está a piscina, aí está todo, e despois un, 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 un espacio alrededor cheo de mazairas este lado, cheo de, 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 de verde, que rodea a que rodea a casa, que forma o parque, que é a continuación do parque que está abaixo. Bueno, ahora... Bueno, este dibuixo é para que me acordara dar algo que xa me estaba esquecendo. Que o tema de público-privado, non? Hasta que punto ten que ser segura unha casa dun presidente, pois pues, total, ten que ser segura completa, non? Eso non cabe duda non? A seguridade máxima é unha prisión, meterlo unha celda, non? Pero non se trata de eso. Hasta que punto hasta que punto limitamos a liberdade á seguridade? Hasta que punto o espacio privado e o espacio público se enfrontan? Este é o tema que plantea o proyecto. O proyecto é segura. Está feita de acordo aos cánones de seguridade absoluta. Sin embargo, está pensado en espacios de libertad personal. Espacios onde pode o presidente ir a pasear, ir a pensar, apartado do, apartado do ruido e o silencio. E o espacio público que rodea o parque ten dentro espacios que son públicos tamén, pero menos públicos. Son espacios controlados. Son espacios onde, cando entra un, hai unha cámara que ve. Son espacios que algún día se poderán abrir, se si se quere, a un itinerario, a un itinerario público. Pero son espacios públicos con certa privacidade. E así esta graduación entre espacio privado e espacio público se va desenrolando ao longo de todo o proxecto. Uh, os muros moi grosos, unha muralla que encerra unha carballeira, que o contaba antes, cando se entra se pode quedar un debaixo do, do muro, porque se, a través, é un edificio sin tapa, sin tellado. Esta é a, a, a o mirador que comentaba antes, isto é emparrado, e en riba están colocados unhos tres tres edificios lixeiros, como, se si foran alpendres, que se poden quitar, se se quitan, que segue que funcionan de igual, pero que están destinados, están feitos con cariño e destinados cada un a unha prensa, outro a, a, bueno, a, a outro a bueno, aos conselleiros, a outro a reunións, a outro presidente, con, con, e teñen todas as posibilidades, e teñen unha conexión, o presidente ten unha conexión por aquí con ese canle que señalaba antes que a fenda que recorre toda a colina que é a conexión interior, a conexión da seguridad, a conexión de enerxía, a conexión de todo o que lle dá sentido. Non? E de baixo hai un furado un, como un xardín pétreo, cheo de musgo e de auga que está ao fondo de todo. Este itinerario é o que comentaba antes. Non? Estos son os pabellos enlazados. Todo está construído con pedra de granito de aquí, de Galicia, non? pero tratada de con técnicas diferentes. Esta é como se si for un prefabricado, ¿no? Grandes paneles de 6 centímetros, paneles moi grandes, o que permite a a dureza do material, ¿no? Montado sobre unha estrutura de acero inox e despois o emparrado está feito cos parreiros de de aiquino, cunha técnica preciosa, ¿no? Que todo está emparrado de baixo. E a madeira é a madeira de cedro. Estos son os pabellós, esta é a Carballeira, a entrada. E aquí, de repente, esta, esta canle que decía eu, que, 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 que por onde pode dar o presidente, por onde anda a seguridade, por onde anda a enerxía, esta se asoma a plaza e desde aquí controla un acceso, controla outro acceso e controla outro acceso. Aquí está o control, a cabeza do control de todo. Aí se ve a vivenda ao fondo. que se vai separando da colina e vai deixando patios e espacios, como decía antes, de privacidade. ¿no? A Plaza dos Carballos, aí está a entrada, non? Con unhas pedras enormes e que se sinte, cando se atravesa, se dá un conta que non atravesa un muro, non? Atravesa un edificio, non? Xa a entrada, esta é a seguridade que controla todo o que decía antes, non? Pois xa desde aquí se ven as torres da catedral, a esplanada esta. Esta esplanada, outra vez os, os pabellóns. Esto é para ver como estaban construídos estes paneles de, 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 de pedra. Esto é escavado polo punto onde está máis baixo, o emparrado ben continuo por riba. E o suelo vai... Isto tamén é un, espacio, un tema, un espacio que se repite en Galicia con moitísima frecuencia, non? Coller unha referencia e mover o suelo o teito, non? Bueno, pois pues isto está recordando esas cousas. A fonte e a pared toda de auga. Isto recén terminado, ahora. supoño que non estará así. Estará mellor. E isto é o sitio que señalaba antes tamén como a fenda esa que recorre que é o camiño para, para entrar á casa do presidente desde este lado. ¿no? Ten outra entrada para baixo. Por aquí dá a volta. Que é coller a colina e facer isto. E meter aí todo. E isto que é un, unha un, un canle transformase en unha plaza, cunha rampa, depois o muro transforma en acera, se pode ir por riba con escalerinhas e se vai, se vai entrelazando, se vai facendo arquitectura de cousas miúdas. Non? Todo está feito con estas pedras, non? con estas pedras e con estes muros, para que ter xardins casi verticales. Non? Outra cousa que temos con frecuencia, utilizada voluntariamente, non? sembrada casi en vertical, non? para que o muro drene a auga E ao mesmo tempo sea un xardín fermosísimo, vamos, de cando medra, non? A vivenda non a podo contar. Vou co contar nada máis que o que está publicado, non? É lóxico. Bueno, o lóxico non sei se é lóxico ou non. É. <laughs> e, e supoño que se entende, quero dicir, non? Que lóxico se entende. Pero si sí se pode contar o seguinte, é unha vivenda grande. Como nunca fixera ningunha máis pequena que a dun futbolista, desde logo, pero é unha vivenda grande. É unha vivenda moi austera. Dos materiales ou tres. E é unha vivenda que reúne varias funcións. Vou explicar alguna por que o sentido dela. Non? Reúne unha función que é o servicio, que é igual que a vivenda. Con un núcleo e unhas habitacións ao redor. Unha parte de día, digamos, onde se ve a tele, onde se ve todo, con un foco que é un patio, non? Outra parte que o luxo como se si fora de silencio, onde se pode traballar, escoitar música, que ten outro foco aí, outro patio. Non? Un sitio para invitados, que son dos dormitoriños aí postos, que tamén teñen o seu patio. É dicir, é como recintos con unha luz, con unha luz, e todos eles enlazados, e maclados. Non? E despois a piscina, que é maravillosa, porque está incrustada na montaña, e desde a auga se ve as torres da catedral, non? o sea, que é unha maravilla. E todo elo, por que tanto foco? Bueno, porque unha vivenda grande apetece facer unha vivenda profunda, unha vivenda que, que teña moitos espacios diferentes. E ademais porque isto é un escaparate que hai que ocultarse, hai que, ter, hai que tapar, para, porque se si se asoma todo afora, vamos, sería un, un, un telereportaxe a vida do presidente desde a Plaza do Obradoiro, non? E non é cosa deso, non? Entón, é unha, unha vivenda moi grande, chea de, chea de, de focos, de luces, que un pouco se ven aquí, non? Este é un, un, extremo, este outro, co outro patio, este outro, esta é vivenda que está debaixo da colina, aí se ve a colina por detrás, altura, e tamén está construída igual que os pabillós, grandes paneles de pedra, cín e madeira. esta piscina, non? Toda a vivenda, cando dá hacia adiante, te, sempre se botan, como fan algúns insectos, que botan a terra fora de, do, nudo, do nido, non? Para, que, non? para defenderse. Pois pues un pouco para, para que un de pé vexa, pero cando se senta, pss, desaparece. Esta sensación que se si non é invivible estar en un sitio, estar en un vivir en un escaparate moi incómodo. Por lo menos debe ser, penso eu, non? Outras veces, se separa, de, de se separa de, de, da, da colina que está tallada e aparece o sitio verdadeiramente os paisaxes máis os xardins máis personales, máis íntimos os que quedan a coberto non? un patio a través do patio como unha ponte sobre os dormitorios aparece este espacio que é como un, como un graneiro non? como un horreo casi non? pero con horrederas de madeira non? que se pode pechar un lado, se pode pechar outro, é un espacio moi bonito, polivalente, non? E por detrás ten como unha aira hundida que é un sitio para pasear tranquilo, para que non moleste a xente, non? para que poida pensar o presidente por, o arquitecto que non quede, non? O sea que... Non, me parece a min que é sentir... a min parece me que é darlle a dimensión humana que merece o proxecto, non? Por riba do presidente está o ser humano. Por riba da representación está o ser humano. Por riba de calquera cousa é unha vivenda e o luxo é ter posibilidades de vivir como, como, como un home, non? A min parece que é iso o que, o que, o, o que se persigue, non? e, e, a, e a cousa esa é tamén decir porque e, sorprendentemente a colina cando un se suba a colina hai un ruido tremendo das, das todas as ruas do redor dice, pero se estou alonxado como hai ese... o ruido, ento, en cambio se se un pouco é un silencio absoluto pois de, pues, coño, pois pues, hai que agacharse un pouco no? se fai un rebaixe e se está moi ben e a, a casa queda E un pouco toda a obra é construir ca memoria, pero sin recordar exactamente que. Construir con esa memoria que dice eu, olvidada, non? Voluntariamente. Construir co inconsciente, non? Pero ao mesmo tempo dándose conta que en día isto é outro mundo, non? E esa é o que quería eu representar con unhas pedras con, que fixo con, con un operario con Varela, que é un, un home espléndido traballando, e que construir cas máquinas pero deixando a impronta do homen nelas. Eso é o que perseguía tamén eu. E ao final salín eu ca colina. E aí está desde a catedral, non? A casa do presidente, a colina e a parte representativa. Bueno, moitas gracias e disculpen aos atrancos. ¡Gracias! Eh, contextualizando esto da memoria eh, falando da obra que fixeches aquí en Pontevedra do, do edificio da xunta tamén hai posibilidad de, de facer referencias á historia da ciudad consideráxelas na, na construcción perdón, non, non escoito cando fixeches a sede da xunta aquí en Pontevedra como? Eh, a, a sede da xunta aquí de Pontevedra non a conozco Pero non foi ah, si, sí, te... o edificio, si, sí, si sí, sí. sí, sí, sí. <laughs> Pero eso non é sede dos servicios administrativos. Sí. Ah, bueno, bueno. Eh, eh, Campo Longo. Que aportación de memoria... Que, que aportación de memoria poderías eh, falar acerca deste de de edificio? De, de Campo Longo? Sí. É dicir, porque eh, a vivindo desde aquí... Pero leva aquí... tempo, eh? Claro, <laughs> sí, pues... Bueno. non, é que, non, é unha amenaza, home, pero... Pero que, bueno, é que así resumido... No, bueno, máis que nada era... Bueno, Porque, que, que, que pensei cando fixen? Si, sí, si se sí, tivestes en conta o, a relación coa cidade, porque o resultado é, eu entendo que é óptimo, pero eso si sí, era por, por darte a oportunidade de falar un pouco do, da relación coa cidade, ese edificio. Bueno, era facer 42.000 metros cuadrados en un solar, e eu pretendín facelo que a sombra barrera o menos posible, que fora máis estreita, é que non, estro, machacar o parque que queda ao, ao norte daste conta eso é o primeiro por lo tanto construí un edificio alonxado a un lado ao fondo ao sur despois outro tema que había é que cando está a contacto con as vivendas sea a escala que, ten, que, tiño tiña o barrio que era unha escala pequena por esos extremos son pequenos son de dúas plantas, tres plantas catro plantas, non chega a catro plantas nunca esos extremos non? despois o demais que a administración fora aberta que non pesara ao edificio cando o cidadán se aproxima ela non se sinta abrumado por eso estar tranqueado un pouco cando a parte da entrada e está todo libre eso tamén o pretendía e que máis pretendín eu bueno, facelo un precio, claro porque aquí non eu estou acostumbrado a traballar no que costa non... non en cambios es fixo se non e despois que iso condicionou moitas cousas da estructura propia do edificio e, do, e das formas que ten o edificio non? e despois bueno, pues, flexible despois pechouse con co, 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 cos decisións funcionariales non? Que non, pero era un espacio moi flexible moi flexible que se permitera variar de un lado a outro e cambiar non? Home, a min en principio non me parecía ben xuntar todos os servicios nun punto, con un volumen moi grande, porque a estrutura dunha cidade dispersa, que as cousas están mezcladas por todo, me parecía mellor, pero presentei o concurso porque me convenceron, ademais, de que era necesario por un problema de economía. Ora, é o problema é o argumento básico do xendía, non? Pero pero en aquel momento tamén dixeron é que unha carestía tremenda es pagar todos os servicios que están soltos en cambio así é moito mellor por iso entrei con cautelas cautela de, de que o sitio non barrera non fastidiar o que está ao redor non machacar a zona verde todas estas cousas que estou contando ¿no? Claro, que, eh, pensaba que tamén detrás estaba o tema Porque, Perdón, non es que non te entendo. Ah, que pensei que tamén que detrás estaba o tema de, por exemplo, que en Pontevedra estaban as torres alzobispales, que eran dúas torres potentes, que se veían desde todo o exterior, e o teu edificio ten o mismo. E ten tamén un recorrido eh, moi escenográfico para chegar, tens que, facer un, tes que bordear demasiado para chegar a un punto de control. É dicir, pensei que tiña tamén ese, esa aportación de... Non, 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 non. No. No, a mí o que me preocupou é o que... O, o do, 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 importante non quedou nada, non? pero... No que quedou, pero ademais ten ese no, non, que, de, non quedou nada do que che dixen, do importante, no? sí, quero sí, dicir que dicir que é evidente. Despois as outras cousas non sei como xurdiron, se non? Pois moitas veces aí influíu moito o tema constructivo, no? Había que utilizar o material, había que facelo en precio, por lo tanto, ser moi eficaz nos costes. Ser moi eficaz significaba un sistema de fabricación casi en seco unha fabricación moi industrializada, unha fabricación que ademais fora aos desperdicios mínimos, tamaños ao tamaño ideal, tamaño grande, con cortes mínimos. E todo iso foi provocando unha estética que fixo reflexionar sobre moitos temas, como porque non se parece aos edificios actuales que están cheos de as fachadas onde se veran moitos perexos delante un de outro. Este non, este recupera o que é unha ventana. Hai un, hai un pequeno disquisición teórica na publicación que se fixo sobre a ventana neste, neste edificio, non. Quero dicir que hai máis temas, pero de interés, eu penso que interesa así para cambiar impresións era ese, non? O emplazamento que non cree problemas o propio edificio, porque pode crealos, levantar un edificio con ese ese volumen que sea non sea abrumador ao cidadán, que se encontre cómodo e que sea aberto, aberto claro, transparente e que o, o xardín se pode incorporar o xardín que vamos facer que se fixo diante de tal xeito que unha brexinha moi miúda transparente permite percibir un xardín moito máis grande non? incluso os árboles que se plantaron son os que estaban do outro lado non monopolizar cada un o seu xardín cada un a súa historia, senón facer as cousas en conxunto isto é o que se pretendía Bueno, don Manuel, eu quería volver un pouco á primeira parte da súa intervención, sí. probablemente porque non sei nada de, de arquitectura. No? Eh, dixo vostede dúas cousas que me interesan e gustaríame saber a súa reflexión non tanto da xa sí arquitectura como da atitude, por así decirlo, do que sería a construcción e a arquitectura en xeral na nosa sociedade. A primeira é, a destrucción dun espacio destrue moitos máis... Perdón, non te entendo nada. A destrucción, dixo vostede, a destrucción dun espacio destrue moito máis, destrue espacios emocionais e culturais. Sí. Eh, en relación construye, a eso, decir... y, y destrue, construye destrue. Sí. Eh, gustaríame que fixera un pouco un análisis de como ve vostede, como foi pues, toda a construcción dos últimos anos no noso país. non E enlazado con eso, eh, tamén dixo que a arquitectura é unha representación de códigos culturais. Non? E un pouco, cales serían os códigos culturais que ve vostede neste fin de século na nosa sociedade asociados a esa arquitectura. Gracias. Home, cando digo que construí e destruí, refirome a, a esa realidade evidente de que para construir temos que destruir moitos prexuicios. non? A, a, a libertade buscada é precisamente encontrar o novo. No? o novo solo é se é personalizado, non? Se está cheo de memorias personales, se é unha atitude en frente do tema que mira para dentro, non mira para fora, non? Construir e destruir, iso algunha vez utilicei en algunha explicación de algún proxecto, non? Dáse un conta cando cando ao destruir descubre cousas novas que sin era imposible sin facelo, non? Eso é unha destrucción positiva, é a realidade da vida, non? que vamos matando os nenos para facernos vellos, Non? Cada un o seu, non que se dedica a matar os veciños, non? cada un o seu. Non? Pois eso é o que, o, que, o que quería dicir. Pero tamén é verdad que hai outra destrucción, a destrucción vulgar, anodina e, é banal, non? de destruir por destruir, por intereses alleos, normalmente, que interesan máis. Interesan máis e son Destruccións que non persiguen a construcción, sino que persiguen o interés normalmente. Non? Eu penso que dese xa todos sabemos cales son, non é falta insistir máis. Non? E despois, preguntálosme, perdón, a seguinte. códigos culturais. Que códigos culturais ve O código cultural é moi difícil facelo. Non? Un se move sempre con unhas grandes dúbidas. Non? Home, eu non estou moi de acordo co código cultural que se moven en xeral a maioría da arquitectura do espectáculo. Non? non estou de acordo. Eu penso que o único elemento responsable da arquitectura, o único suxecto de, da arquitectura é o personaxe, o home, o que vive e o que fai. Entre os dous se coce o mundo, non? Por lo tanto, pensar que un cidadano é un potencial cliente ou un potencial consumidor non ten interés ningún para min. Entón, a arquitectura montada sobre o espectáculo do mercado cultural tampouco ten ningún interés para min. A arquitectura fundamentada solamente na marca sin falar de especulación, eh? falo de arquitectura, en certo xeito falo de especulación, dunha especulación culta, non? Para min é unha especulación banal, non? pero eu comprendo que son actitudes persoales e que cada un ten a súa e que e a respeto, ora non me interesa nada. Hola, boa tarde. Mire, eu como como eibado físico Pois eh, teño unha, unha relación ambivalente non? coa arquitectura. Interésame moito a nivel a nivel estético, a, nivel, a todos os niveis non? culturais, mas é eh, eh, o, o, os atrancos que me supón ao ter que deambular nunha cadeira de rodas, e eh, penso que o, o, vos, o colegio, o gremio de, de arquitectos, ainda non é eh, estades moi deficientemente con, eh, en neste sentido. E poñeles uns atrancos que eh, con outra conciencia, con outras vontades, para que se podería poderían ter alternativas, non? Entón eh, eu reivindico iso eh, eh, bueno, teño Quero que, que vostedes se pronuncie sobre iso e a ver se no futuro se ten en conta este tema non é que o sinto, pero é que non cazo razónamente Ven a ser as barreiras arquitectónicas. A ver se a ver se o canta si mellor. As barreiras arquitectónicas para xente, eh? Xente que deambula como a min en Caleiras de Rodas que non podemos subir escaleiriñas, como dixo antes. Non unha escaleiriña que pode ser moi estética moi moi tal Pero a, a, mí me impide, a mí me impide me, xa, ya, eh, xa, o acceso, xa, xa. Accesibilidad, xa a accesibilidade a moitas cousas. Xa está, xa está. É un dereito que ten ustedes, non? É clarísimo, é ¿eh? como... Bueno, eh, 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 en Montepío usted pode ir e pode entrar e subir hasta último piso cos os ascensores tan aptos e se pode chegar a eles. O sea, cada un caga ca antes a vela. Pero eh, depende, eu penso que é un dereito, unha conquista da sociedade, non? E unha conquista da sociedade, desgraciadamente, acrecentada con tanta multitud de accidentes, non? Entón, é unha conquista e, polo tanto, está en todo o seu dereito en dicilo e nos temos a obriga de facelo. E, ademais, hai que entendelo, porque eu entendo perfectamente, non? O sea, Ora, o que non ten que pensar usted, porque empezou, é, escoitelle ben, despois o eco non escoitei nada. Pero a arquitectura non é que sea estética ou non, eh? A arquitectura o que hai que opinar é se se vive ou non se vive. Eso é o que hai que facer. O estético xa é outro tema. Pero eh, o fundamento é explicar se se vive ben, se escoito ben, se... Aquí non escoito ben, pero é o problema do personal, do personaxe, non? Pero eh, todo isto é, é fundamental. Por lo tanto, hai que olvidarse un pouco a apartar a estética e acercar a vida. Isto é o que quero dicirle. E por riba deso, de despois, se se emociona, e resolve todo e dá máis de gratis que ven. Si non malo. E no proxecto ese da, de, da presidencia, da residencia de, de todo o que diseñou, eh, que, que, que grau de accesibilidade eh, teria eu se vou por ali? Cantas barreiras vou ter? Non, usted pode subir, usted pode subir, Pode ir a todos os sitios. Está pensado para que un presidente este impedido. Pode ir con rodas, sin rodas, Poden, pode moverse ben. Non se preocupe. Xa verá, bueno, se pode ver. Non, non, eso seguro, eh? Non, eso hai que, home, ainda que fora por decoro, hai que cumplir con tamén sería unha torpeza non, non cumplir co ordenanza cando se está sendo ao máximo autoridade do país, non? Hola, boa tarde. Mire. Boa tarde. Mire, Eu, abondando un pouco máis no que estamos falando de presidentes, de xuntas e de cousas destas, teño unha dúbida que me salta desde hai moito, moito tempo, e quería saber que representa ou que aporta a memoria ou a cultura, ou cal é a razón de ser, suponendo que teña algún, eu non lle vexo, a cidade da cultura, que, que opina usted, pois, como arquiteto, como cidadán? Si quere opinar, senón tamén pode pasar. Non, me tampouco é para non opinar, non, pero... Xa non sei que opinar. <laughs> non, non, pero non, non, digo o que penso, non. Non, é que, mire, eu penso que é un tema moi falado sen argumentos. Todos temos a sensación de que é carísimo para nós. E parece que é, vamos, é que eu, cando pechao, dixen, bueno, menos mal, non? Pensamos. Pero non nos sabemos a ciencia certa, non? Porque non sabemos o que costaba o que costaba terminar se, si o, se si os cartos que se gastaron nela significaron que se lle quitaron a outro lado, si, si se, se, tiñamos capacidade para facelo, se si se podía facer, se si o que se vai a pagar ahora por non facela, é que non o sempre, é, eh, síntome un pouco manipulado cando se fala deste tema, comprende? Eso, eso é a pura, a pura realidade. A verdad, home, todos pensamos cando se rematou, dicimos, bueno, habendo un home que, que, que o botan da casa, que ten fame, que non come, Como vamos a estar facendo eso? A ver, como quen pode contestar a eso? Pois non facelo. Pero eu o único que temos seguro, o demais é que non os eu non o sei. O tratamento non o sei. Parece que non, non parece que está, pero os demais preguntas que fixen, quen me pode responder, non? Canto costa ter, rematar? Que se vayan a hacer ahora? que costo ten o edificio sen uso? Que uso vai a ter? Que, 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 cantos cartos absorbía? Que, que deixouse de facer por facer a cidade de cultura? De memoria non ten nada, eh? Penso eu, vamos, podía ser vos tamén, non? Porque... Pero penso que non, Bueno, pues rematamos aquí, entonces. Y puedes firmar hasta 8 menos 5. ¿No? ¿No? Sí.